Moi buena. Hombre, Lizardo, amigo, Todo ¿qué gallino. tal, hombre? ¿Cómo andamos? Ando así. Está siempre queixando. Séntese aí, séntese. Ai, bueno. Que tal, home? Oi, ela estes días onde se meteu que non se lle veu o pelo por aí pa nada, Como? Que non se lle veu o pelo estes días, non o vi pa nada ningún. Menos cachondeo que meu pelo que lle fenda a cabeza. Home, no, que non, a ver, no, dicía yo de verdad, Ostras, preocupoume. Toda a semana non vi nada por aí, nin na taberna. E dixen, pero isto, Dios mío, que lle pasaría? Tiñame preocupado, Que estuve Eu non sei. no cuartelillo. Coño, como? Meteronme no caldeiro, amigo, fue un patrena, Dios mío querido. Meteron no... Un pobre presidiario. Soy un pobre presidiario, soy un triste pajarillo que soñaba ¿Dónde foi, home? A ver quen baila, yo. Soy un hombre fracasado y mi sueño se ha quedado convertido en una de nada. Ahora veo que perdí lo que Dios me Lizardo! ¿Qué carajo quiero? Como que carallo quere? Está jodiendo fa? siempre. ¿Qué Bailamos toda a noite ou? Xa nos vemos depois o domingo no pobre. Deixa a señora tranquila, home, por Dios. Xa quede tranquila. Xa ten aburrida, pobre Dios. muller. Non ten máis que envidia porque baixo sempre a bailar e os teus. Veña, séntese ali. E acábeme de contar que me deixoume en ascuas. Onde di que quedou? Preocupado, home, porque me deixou preocupado co que lle pasou, home, a ver. Conteme. Contolle. Por que foi a prisión, entonces? Dios Porque o domingo pasado houve eleccións. Xa sei que houve eleccións. Bueno, non me diga que ahora que se meteu usted aos seus anos en temas de política buscarse jaleos, home, Lizardo, hai que ter conocemento. Xa parrachá. Que temas de política nin o carallo. O problema foi o sábado. O sábado. Generosa fixo fabada. Bueno, comer fabada. E usted sabe que a min a fabada encántame. Sí, sei no. Mandeille 5 ou 6 platos. Coño, así ligerito, bien. E ainda por riba, agora anda comprando deste viño ruín porque di que o que é caro. E comprou ali unha purrela que farteime de lle botar gaseosa, que non había Dios que o trajara. Pero, pare. Vamos a ver, que ten que ver as favas cas eleccións, Pois co domingo, cando fun botar ali á casa da escuela, Sí. estaba aquilo ateijado de xente, aquí había xente ali, nin que regalaran algo. A ver, son as eleccións, hai que ir votar. E eu estaba ali na fila, facendo a miña coliña pa votar. Sí. E doume así unha voltiña ao estómago, Ajá. e sin querer, Sí. botei un peido. Bueno, home. Pero, oigo, aquilo sonou carallo que chamaron aos artificiaros, pensaron que era unha bomba. Hola, vida. Claro, Ala, vai. pasa a calquera. Dios mío, querido, Claro. que exagerado é usted. Fío, exagerado. Exagerado. Empezou a xente a escapar para todos os lados, a correr. Bueno. Como máis corría era o presidente da mesa. Estaba ali don Adolfo, o maestro. O coxo. O coxo ni muleta nin hostias corrían. Hostias, non completa. Que buena vida, que cada un iba por seu lado. Pies pa que te quieres. Ai, querido. Bueno. Ai, mamá. Manda Mire, agua. montouse ali un Cristo que ni María No, Santísima. desa maneira. Veo a Guardia Civil, Hostia. a Cruz Vermella, Tome. o Seprona, aqueles cheus... E ao final, Madre mía. meteron unha denuncia, meteron unha multa que teño aquí. Meteron unha denuncia, A ver, pero por qué? un pleito contra a liberdade electoral. Coño, Mire, toma. pa aí. Mi madre E querida. claro, fue un po' caldeiro. Bueno. Vou dicir unha cousa. O que non lle pasa a usted, de verdade, non lle pasa a ninguén. Na miña vida, é que agora tamén non se pode fer nada, Tamén, é verdad, agora a xente tamén cabríase por todo. Nin Home. carallo sempre se botou un peido o día de Hombre, seleccións, digo, como foi caramba. o día da festa. Home, Que carallo. que sí. A xente agora tamén non ten aguante. Ahora tamén non pode... Non Dios, pode molesta nada, todo, coño. Bueno. Pois, é meteron lá en prisión. Bueno, ali. e agora que? Ahora, como está ahora? Que tal? Como está ahora? Era por algo mellor estou. Bueno, alégrome. Pero, bueno, a ver, algo de gases ainda teño, se cadra son nervios. Claro, colleron os nervios, claro, colleron os Ainda nervios. menos normal, como os peidos non cheiran. Ai, non, os seus peidos non cheiran. Claro. Non, A ver, Lizardo, os seus peidos cheiran como os de todos. Vendo o aparato digestivo, se ten que cheirar, que non é... a ver. Ai. Que lle pasa? Está ben, Lisa. Ai, que... Está ben. Ai, que ven aí un... No, aquí non é, no. Póñase para... No, Lizardo. Todo o mundo, chao. No, aquí non o Vamos toque. andar Que fuera. vai. Me cago en la leche. Me cago en...
Carallo, que justo que dei, ó. Ei, ve como non cheiran. Que non cheiran. Non cheiran Que non nada. cheiran. Se parece que hai un bicho morto aí. Home, por Dios, Lizardo. Bueno, Dios. carallo, bueno, que exagerado. Puf. Ah, que non cheira nada. Pues no, hombre. Cheira nada, usted é un exagerado. Mire. Faga o favor, póñaseme fora da consulta que deixou aquí un peste que isto non se para, hombre, pero por Dios. Bueno, non se poña así que isto ventila 5 minutiños e queda novo, que aquí hai ventiladores e hai Ventilar? tractores e... Ventilar, isto que hai que tirar con todo e desinfectar. Me póñaseme fora da consulta, me lárgueseme de aí. Pero se poña así, hombre. Cochino que é usted un cochino, me por Dios. Oila. Ai, a mía xente agora non Madre aguanta mía, que nada. parece que me vai mal, Ai, Jesús. Soy un pobre presidiario, soy Increíble, un señor. triste pájaro. Increíble. Tremoada, A xente qué agora mal non- tempo está, non eh. aguanta nada. Oi, chinin, como tuveran tú, eles, carallo. Ai, Jesús, bendito.